Coa chegada da calor comezan a verse numerosas serpes pola comarca, en lugares pouco habituais, como lle aconteceu a unha veciña de Rianxo, que atopou unha serpe no interior da súa vivenda. O animal da especie culebra escaleira foi retirada do domicilio situado no Araño polos bombeiros de Boiro, que procederon á súa liberación. Trátase dunha especie inofensiva para as persoas. Serpes tamén se ven estes días por diferentes paseos, como atopada por uns veciños cazando ras no paseo do río Listres na praia do Castro Catía. O animal nadaba cunha rana boca ata que logrou chegar á beira do río.